Moi bo día, moitas grazas por achegarvos a esta rolda de prensa onde dende o Grupo Municipal de Compostela Aberta presentamos unha moción que imos a levar a este pleno ordinario no que imos falar de máis cousas que dos orzamentos, que xa é necesario pois encarar novos temas, non? Por iso queríamos dende o grupo colocar o foco nunha cuestión sobre a accesibilidade da cidade, nunha cidade que sempre está falando do abordaxe, non? Da abordaxe do espazo público e que moitas veces pois non ten en conta en profundidade as percepcións, as demandas e as suxerencias de certos colectivos, como é o caso das mulleres con discapacidade. Neste pleno, o que queremos é colocar o foco nesa mirada, en como as mulleres con discapacidade vivimos a cidade, movémonos por ela, pero tamén non só exclusivamente dende o punto de vista material das obras, que, bueno, penso que é unha reflexión que esta tempada, sobre todo centrado no tema das inversións e dos orzamentos. Hai colectivos que non se teñen en conta para priorizar certas abordaxes que deberían ser prioritarias, porque son colectivos que parece que non teñen que decir sobre as obras, sobre certos servicios, porque están como adscritas exclusivamente pois as súas demandas á área de servicios sociais ou á área de igualdade, e nós queremos, outra vez, incidir en que Compostela necesita políticas transversais, tamén dende o punto de vista dos coidados, da saúde, da igualdade, da cultura, e por iso pois traemos fundándonos en dous textos. Un deles é un estudo do Observatorio da Discapacidade que desenvolveu un documento sobre a perspectiva de xénero en relación á accesibilidade, que consideramos que é moi necesario integrar na xestión urbana, municipal, que pon de manifesto que é necesario desenvolver políticas integrais, políticas transversais, atender a formación e atender a coordinación entre áreas para dar resposta aos colectivos de mulleres con discapacidade. E de aí que consideremos que é necesario traballar cos colectivos, non só preguntar a posteriori que tal che parece esta obra ou que tal che parece este proceso formativo que estamos levando adiante, senón que hai que integrar os colectivos na propia toma de decisións, non? É dicir, ademais de preguntarlle ás asociacións de veciños sobre as obras, cales son necesarias, tamén hai que preguntarlle aos colectivos de persoas con diversidades funcionais que é o necesario abordar no plano material e tamén no plano da sinaléctica da cidade. Compostela realmente necesita unha redefinición da accesibilidade na cidade tamén a nivel da súa sinaléctica e tamén da comunicación, o sea, a comunicación institucional, incluso a comunicación institucional municipal non é accesible para moitos colectivos, e tamén quixemos reflectilo no acordo desta moción. Entón, o que lle pedimos ao Goberno e o que queremos levar a debate de pleno para que todos os grupos municipais pois efectivamente poidamos sumar, penso que é unha moción de acordo e de conxunto, pois é necesario desenvolver, pensamos que é necesario desenvolver un plan de accesibilidade para o Concello e que asuma a participación e a colaboración para desenvolver un mapa dos lugares da cidade que é necesario abordar, non só das novas inversións, das novas abordaxes, senón
do propio mantemento da cidade. E para iso é necesario que a institución municipal observe realmente como é a vida das mulleres con discapacidade na cidade. É unha cidade que ten efectivamente abordaxes feitos, non negamos que nos últimos anos pois efectivamente houve moita sensibilidade, pero consideramos que neste momento ademais de pandemia, onde hai un esgotamento, penso que de atención a certo tipo de miradas, certo tipo de políticas, de ir aos mínimos, porque é un momento de crise, hai que colocar o foco en ir un pouco máis alá, en ir aos cruzamentos das necesidades, do xénero, como vive as mulleres a cidade, pero tamén como viven as persoas con diversidades funcionais a cidade. Santiago é unha cidade de unha poboación moi envellecida e diversos somos todos. Os datos, penso que de persoas con discapacidade, que efectivamente para escalar por municipios é complexo, pero son moi amplios nas mulleres a partir de 60, 65 anos, e hai que atendelos, porque algunhas veces moverse pola cidade cun problema de mobilidade é moi complexo. O sea, chegar ata aquí diariamente para algunhas persoas é moi complexo. Facer unha vida normal, subir a certos lugares, tomar certas decisións que no espazo público parece que, pois imaginadevos, cando se pechan os parques durante as problemas climatolóxicos, non? Por exemplo, este ano houve moitos peches de parques, non se ten en conta que pasa cas persoas con necesidades funcionais, como imos ter que cruzar polo espazo público, lugares mal iluminados, non só as obras de mantemento, é necesario atender, cando se fan certas obras de accesibilidade, atender o seu mantemento de forma moi prioritaria. Hai moitas barreiras aínda no acceso aos edificios de uso público. Incluso cando decidimos pechar un acceso dunha rúa para facer un mantemento, non estamos pensando moitas veces en como a xente con diversidades funcionais vai poder abordar unha alternativa na rúa, non? Entón, pensamos que para iso é necesario que o Goberno desenvolva un plan de accesibilidade, que desenvolva de forma participativa cos colectivos de mulleres e cos colectivos de mulleres de diversidades con diversidades funcionais. No acordo así o reflectimos. Consideramos que ademais é necesario asumir, facer de forma prioritaria, abordar de forma prioritaria as necesidades urxentes de accesibilidade, que hai moitas na cidade, que moitas veces son invisibles para a maior parte das persoas, pero para moita xente na cidade é moi complexo desenvolver un dereito a vivir a cidade normalizado, o normal refírome a normalizado, a poder formar parte e decidir tamén sobre a túa cidade. É necesario que no que temos pendente a nivel de sinalética, que é moito aínda neste Concello, que se teña en conta esos colectivos, as necesidades desos colectivos, da vida cotián e diaria dos colectivos, das mulleres con discapacidade, e logo cousas tan básicas como que non teñen que ver con obras e que non teñen que ver con procesos de abordaxes físicos, como é a comunicación. Por exemplo, o pleno deste Concello e estas roldas de prensa incluso non son accesibles a través de linguaxe de signos. Entón, nós pedimos que efectivamente fáganse accesibles, que é un momento para poñer o foco
na accesibilidade. Poderán decir, bueno, que non moitas persoas se conectan a escoitar os plenos do Concello. Bueno, pero é que é necesario que haxa transparencia e que haxa accesibilidade. Un Concello como de Santiago de Compostela ten que abrir camiños tamén no que implica a comunicación institucional na nosa cidade. Despois, o que si tamén no quinto punto do acordo quixemos reflectir é que é necesario incrementar o apoio a procesos formativos organizados polos colectivos. O noso Concello, dende fai anos, apoia esos procesos formativos, sobre todo agora moi centrados en sensibilizar sobre as violencias que sofren as mulleres con diversidades funcionais. E aquí quero incidir que isto é moi importante neste momento, derivado das novas características da vida pola pandemia. Efectivamente, as mulleres con diversidades funcionais son máis vulneráveis neste momento, no que estamos máis na casa, no que é máis complexo a relación social e tamén poder pedir axuda. E, por último, quixemos apuntar que é necesario integrar regularmente, non unha vez cada X meses, sino regularmente é necesario integrar na programación cultural as manifestacións da cultura da discapacidade, que é un espazo moi amplio, que é necesario darlle unha maior visibilidade para integrar tanto os creadores con discapacidade como os propios colectivos que se incorporen dunha forma normalizada á nosa programación cultural, e pensamos que o enriquecemento vai ser moi importante. Entón, é unha moción, penso que o que quere é acordar un consenso amplio cos outros grupos municipais, sensibilizar o goberno, que se debata sobre estes temas e que se entenda que as demandas de certos colectivos, como son as mulleres e as mulleres con discapacidade, non pertencen só á área de servicios sociais ou á área de igualdade, senón que é necesario entender a cidade con outras miradas, con novas miradas en vellos buracos, pero que é necesario, máis que nunca, repensar a cidade neste momento de pandemia e non ir a mínimos, senón abrir novos espazos para pensar tanto obras como a comunicación institucional, como a sinaléctica e como a nosa programación cultural dende outras perspectivas, e non ir a mínimos porque estamos nun momento complexo, senón abrirnos para poder mudar a cidade. E se tedes algunha pregunta? Ninguna. Pois moitísimas gracias.